A la gente le estaba gustando. O Teatro Principal presentou a súa programación para o segundo semestre do ano 2026, composta por propostas de grande calidade escénica que se desenvolverán entre os meses de setembro e decembro cunha ampla variedade de estilos escénicos. Unha vez máis, pois estamos nunha temporada máis presentando unha programación, como se dicía, totalmente diversa para todos os públicos, de gran calidade e enfocada pois a garantir ese acceso a este dereito fundamental como é a cultura. Renovamos, polo tanto, o compromiso deste teatro como institución cultural, da Deputación de Ourense, das outras institucións que participamos, Xunta de Galiza, Goberno de España, a Universidade, todos os que formamos parte deste universo que fai posible unha programación de temporada como a que hoxe acabamos de presentar, pois temos claro que para o papel das institucións ten que ser sempre ese, pois, intentar garantir os dereitos dos cidadáns e neste caso o dereito ao acceso á cultura. Desta volta a presentación contou tamén coa presenza da nova vicerreitora do campus de Ourense. Un ensino universitario non é só dar clases, ensinar moitas cousas que parece que a veces son só a nivel científico, ten que estar complementado con outro tipo de actividades porque son as que dan a capacidade crítica de todo o mundo. A min especialmente interésame moito o do noso alumnado. Por tanto, abrir a universidade a este tipo de actividades e poder colaborar co Teatro Principal e cas actividades do Teatro Principal, eu penso que ten que ser un dos nosos obxectivos principais. A programación prevista para os meses de setembro a decembro inclúe unha variada oferta teatral que conta con citas xa consolidadas como son o Festival de Cine, o Fito, Voces Femininas ou Nadal en Familia. Entre as obras teatrais está a estreada compañía ourensa Sarabela Teatro, co sangue das promesas, incendios ou clásicos galegos como Memorias dun neno labrego.